Os astilleros Polináutica de Cambados ultiman a construción do barco de fibra máis grande que terá a ría da Arousa. O buque bateeiro conta con 22 metros e medio de eslora e 6 metros e medio de manga. O barco tamén se converte no máis grande construído pola compañía. Ademais, esta embarcación contará cun novo sistema de maquinaria. Toda a maquinaria do proceso de Mixilón xa vai a corriente. A parte de levar a súa hidráulica que leva, pois xa, as máquinas todas funcionan con corriente. Bien, o barco é un barco que pesa sobre 100 toneladas e pode cargar sobre unhas 50 toneladas en cubierta. A presentación deste buque coincide co 25 aniversario do Estaleiro, cuxos inicios se remontan a unha pequena embarcación de 6 metros de eslora que foi mercada pola confraría de Vilanova. Dende entón, os artilleiros Polináutica dedicáronse á construción e reparación de todo tipo de buques. A empresa contou nesta data sinalada coa visita do xefe de Protección de Recursos e co subdirector do Servizo de Gardacostas da Xunta de Galicia. O Estaleiro cumpre o cuarto de século con moita ilusión. Bueno, pois, para nós é un éxito chegar a cumprir 25 anos, despois dos problemas que hubo, coas crisis que hubo, e coa crisis que esperamos que a ver se non nos afecta moito, pero bueno, moi orgullosos de seguir luchando por isto. Estamos con uns proxectos aí importantes con as patrulleras por estranxeiro e estamos aí con os barcos, bueno, pois con energías renovables, con metanol e con hidrógeno e tal, que estamos co proxecto que xa levamos 2 anos a voltas. A empresa mira o futuro con moitos proxectos en marcha, pero conscientes das dificultades que está a pasar o sector. O sector está un pouco esperando a ver que vai pasar, pero o que sí digo é que a xente non se decide cando antes chegaban, quero facer isto, quero facer aquilo, tal, vale, ahora a xente, bueno, a ver, vamos a esperar, hai unha incertidumbre que todo o mundo ten medo. O encargo do barco o realizou un armador do Grove. A botadura terá lugar a semana que ven para facer as probas de estabilidade e navegación. O buque entregaráselle ao propietario o vindeiro mes.